O Concello de Sanxenxo e a Deputación de Pontevedra traballaron da man para modernizar 3 rúas da vila. Entre as dúas administracións investíronse máis de 1,7 millóns de euros. Estas intervencións permitiron mellorar as estradas e aumentar as beirarrúas para dar prioridade aos peóns. Para humanizar as zonas, para darlle preferencia ás persoas, para darlle espacio ás persoas. Nas 3 obras que estamos falando, así ocorreu. A calle Unión xa non había moitos coches porque é intransitable para vehículos, pero tamén se monizou e queda moito máis transitable. Especialmente importante é a realizada na Rúa Areal de Portonovo, onde se investiron 800.000 euros nun proxecto que actuou nunha zona onde se atopa o mercado, a escola e a parada de autobuses. Estamos aquí, digamos, unha praza entre o mercado e o colexio de Portonovo, que é moi importante, un colexio público e un mercado público, facer este espacio creo que é importante. A parte temos aquí unha marquesina que levaba tempo sin estar utilizada para o menester que foi creada, que era para que o transporte, calquer veciño de Portonovo que teña que ir ou ben dirección Pontevedra ou ben dirección ao Grove non teña que moverse do mesmo sitio para subir ao autobús e estar nun sitio que máis ou menos, se hai mal tempo, estar abrigados, estar nun sitio que se pode estar esperando tranquilamente, disfrutando deste espacio con estes xardíns tan bonitos que se arreglaron, que se puxeron plantar novas, e creo que é un lugar que cada vez ven máis xente a pasear por aquí. Dende o Concello destacan a importancia destes proxectos para mellorar a vida da veciñanza. É importantísimo porque eu creo que se está modernizando Sanxenxo, que estamos conseguindo espacios que antes estaban un pouco intransitables, e o que estamos vendo é que están quedando esperando, que a xente nos felicita pola calle, non creo que a xente este dicindo mentiras públicamente, non? Entonces, bueno, estamos moi satisfeitos de ter así os proxectos, non? O goberno local tamén quixo mandar unha mensaxe aos críticos cos investimentos realizados en Sanxenxo. E hai dúas cuestións que consigue que chegamos a ese fin, que é ter proxectos preparados no caixón para sacarlos inmediatamente, a poder presentarse a calquera tipo de convenio de axuda que salga, e por outro lado ter boas relacións coas institucións, é o que facemos nós, non hai que ter pouco máis cousas. Á marxe destas obras, o Concello continúa desenvolvendo proxectos para mellorar e humanizar a vila. Na actualidade, atópase en obras a PO 308 ao seu paso pola Estrada da Lanzada en Portonovo.